moitas grazas, como sempre, por acudir á chamada da biblioteca. Hoxe temos a Miguel Pedrero. Ele é o director adxunto dunha das revistas máis importantes do seu xénero no mundo en lingua española, distribúese en todo o mundo. Ele é o director adxunto de Año Cero, é autor de uns 18, 19, 20 libros sobre, non só sobre o tema do que ven a falar hoxe, sino sobre outros temas que basicamente o que fan, na miña opinión, ahora Miguel nos dirá, pois é propoñer cuestións para a crítica, non? Para a crítica no sentido de que cuestionemos as nosas propias crenzas, as nosas propias puntos de vista ao respecto de temas que son fundamentais, non? Para comprender o fenómeno do humano, non? Un fenómeno que levamos 2 anos comprendendo que é complexo de comprender, non? De como reaccionamos ante os acontecementos, como pensamos, por exemplo, que pode haber verdades ocultas máis alá de, non? E que nos impulsa e que nos ten impulsado como humanidade a pensar ese tipo de cousas, non? A veces poden ter fundamento, outras veces non teñen fundamento, pero en todo caso o que se trata é de reflexionar, non? Ben, pois eu penso que os libros e o traballo de Miguel fundamentalmente e máis aló dos temas concretos de cada un deles están significando cada un deles oportunidades para axudar a pensar, e iso sempre é positivo. Dende outro punto de vista, teño que definir a Miguel como un traballador incansable. É unha persoa, un periodista entregado ao seu oficio, unha persoa que ainda perde de cear, como son eu testigo, pois por estar escoitando, non falando, escoitando a unhas persoas que contan o que consideran que teñen que contar. E iso, hoxe en día, pois eu penso que é un valor moi esquecido, non? O respeto polos demais e o respeto polas opinións dos demais. Entón, eu teño que decir que Miguel é un dos últimos da súa especie, é un das últimas oportunidades probablemente que temos de tropezar cun investigador pata negra en todo o territorio español, en definitiva, por unha persoa que está moi ben informada ao respecto do tema do que vai a falar hoxe e de outros moitos temas que, se temos sorte, pois igual pode vir a falarnos outro día aquí. Así que, sin máis, moitísimas grazas, de verdade, e deixo-vos con Miguel Pedrero. Vale. Muy bien. En primer lugar, muchísimas gracias a todos por haber venido y por supuesto también querría darle las gracias a Vicente Rodríguez y a Aurora Prieto, que son los auténticos creadores de todas estas actividades culturales que a mí me parece algo alucinante. Me han estado contando ahora todo lo que están haciendo, todo lo que van a hacer, y me parece alucinante, ¿no? Van más allá de su cometido como funcionarios, como trabajadores, para, como me decían ahora, en vez de que la gente venga por los libros, traernos a la gente hacia los libros, ¿no? Y me comentaban además que esto ya se ha convertido, más que en una biblioteca, un centro de actividades culturales que también es una biblioteca, ¿no? Esto me parece alucinante. Y también me gustaría darle las gracias, por supuesto, a Miguel Losada e a José Ramón Regada, que durante estes días pois foron os meus cicerones nesta viaxe aquí a Verín, e que puxeronme en contacto con xente que contoume cousas absolutamente alucinantes, ¿no? Vinculadas con experiencias relacionadas co mundo do misterio, co anómalo, coa tradición, non? E que como decía Miguel, eu creo que non hai nada máis interesante no mundo, non? Que recuperar esas historias, escoitar a xente e compartir as súas historias, non? E simplemente por iso eu xa me considero pagado, non? Sobre o tema, bueno,
se queredes, casi que prefiro levantarme. O tema, eu non sei que pensades, non, sobre o tema. Sodes crentes? Credes que hai vida logo da vida? Sodes escépticos? Quenes son os que creen? Vale. Os que dudan? Os que non creen? Vale. Moi ben. Obviamente non existe a proba definitiva, non? Se isto estivera claro, non habería debates e todo o mundo tería moi claro, non? Non é o caso, non? Isto non é a lei da gravidade, non? É dicir, é algo sobre o que podemos discutir, sobre o que podemos ter diferentes opinións, e o que plantexo nesta charla son 10 evidencias ou 10 posibles evidencias sobre a existencia de vida logo da vida. Por suposto, hai moitísimos máis elementos de xuicio, non? Pero temos pouquísimo tempo. Eu teño unha gran tendencia á incontinencia verbal, non? Polo tanto, vou a tratar de ceñirme o tempo. Non, dalle a seguinte diapositiva. Bueno, ese señor que vedes na imaxe chámase Pim Van Lommel. El foi durante máis de 30 anos cardiólogo dun hospital holandés. El fixo un dos traballos científicos máis importantes ou máis interesantes sobre as experiencias cercanas á morte. Aquí entraríamos, digamos, na primeira destas posibles evidencias de vida logo da vida. Sabedes que é unha experiencia cercana á morte? Bueno, moita xente que ten unha experiencia de morte clínica durante un tempo, durante uns segundos, un minuto, 2 minutos, relatan unha serie de experiencias. Non todos, algunhas destas persoas, non? Que observan a estancia na que se encontra o seu corpo dende certa altura, que escoitan e ven todo o que está pasando. Moitos deles relatan un túnel que de pronto son absorbidos como por unha especie de túnel, unha luz ao fondo, traspasan esa luz, en moitas ocasións encóntranse con seres que eles creen que son sobrenaturais, na maioría das ocasións en consonancia co seu propio contexto relixioso ou co seu propio contexto sociocultural, non? É habitual que digan que se encontraron con Xesucristo, ca Virxe María, cun anxo, non? Outras persoas que teñen outro tipo de crenzas, é dicir que, digamos que estes seres que aparecen sempre se adaptan ao pensamento socio-relixioso desa persoa, non? En moitas ocasións ven os seus familiares, transmítenlle unha serie de mensaxes, en moitos destes casos dinlles que non poden estar aí, non? Que non é todavía o seu tempo e que teñen que regresar, non? Esa é basicamente, obviamente varía moito, non? Pero é unha experiencia cercana á morte típica e tópica, non? Evidentemente o fenómeno existe, é dicir que hai moitísima xente que vive esta experiencia. Se cree que durante ese proceso de morte clínica, que tampouco é algo que se poda afirmar, non? Porque, bueno, quen sabe se viviu esa experiencia antes da morte clínica, despois da morte clínica. É dicir, é moi difícil de acotar ese espacio temporal donde ten esta experiencia de enorme lucidez, non? En moitas ocasións nesas experiencias de morte clínica hai un encefalograma plano, non? E sen embargo as experiencias que relatan estas persoas pois son de enorme lucidez. A gran pregunta é, isto cando sucede, non? Nese proceso de morte clínica, antes da morte clínica, logo da morte clínica, é dicir que nin sequera esta acepción de experiencia cercana á morte posiblemente nin sequera é correcta, non? Pero basicamente a xente conta este tipo de experiencias, non? Polo tanto, sexa o que lle pasa, isto é real, está pasando. Outra cousa é a explicación a este tipo de experiencias. Bueno, pois este home, Pim Van Lommel, este cardiólogo, nunha ocasión contábame, unha das veces que tiven a oportunidade de entrevistalo, cando pasou por Madrid, todo comenzou porque el reanimou a unha persoa que entrou no hospital
nun proceso de morte clínica como consecuencia dun paro cardíaco, e cando reanima a esta persoa, cando volve en sí, isto é un común denominador que me encontrei en outros casos deste tipo, esa persoa comeza a insultalo, o médico que acaba de salvarlle a vida, non? Dicíndolle que por qué lle fai iso, non? Bueno, por qué? E o home empeza a contar, logo tengo a oportunidade de falar con el, que estaba nun lugar maravilloso, nun lugar paradisiaco, que estaba cos seus familiares, que ali había unha sensación de paz e amor inenarrable, que está unha característica común a moitas das persoas que viven unha experiencia cercana á morte, dicir que é difícil que poidan expresar con verbas a sensación que tiñan, non? Como se houbera un sentimento de amor, de paz, de tranquilidade absolutas, non? Algo, din moitas destas persoas que viven esta experiencia, que non se pode comparar con ningún sentimento, con ninguna sensación da terra. Entón, bueno, chámalle moitísimo a atención, non? Entón, este home o que fai é que bueno, se queda coa historia aí, entón, nun momento determinado, sai un libro que tivo moitísimo éxito, que é Vida despois da vida, Vida despois da vida, de Raymond Moody, o famoso psiquiatra, non? Entón, el cando leu o libro, di, home, pois isto é máis ou menos o que me relatou esta persoa que eu reanimei, non? Entonces, fixo un pequeno experimento a 50 pacientes, 50 dos seus pacientes que tiveran unha experiencia de morte clínica como consecuencia dun paro cardíaco, preguntoulles se viviran algún tipo de experiencias deste tipo, que se pudiera vincular a unha experiencia cercana á morte. 12 dos 50 relataron diferentes fases dunha experiencia cercana á morte. Aquello empezou a interesarlle moito. Entón decidiu levar a cabo unha investigación a moi longo plazo. Comenzou esta investigación no ano 1988 e a publicou na revista The Lancet, que é unha das revistas científicas, médicas, máis importantes do mundo, no ano 2001. Foron prácticamente 12 anos a que durou esta investigación e que aparentemente era moi sinxela. El colleu a 344 pacientes que viviran unha experiencia de paro cardíaco ou un proceso de morte clínica, non? Fixo todo o posible por escoller perfis moi similares, é dicir, a mesma edad, os mesmos problemas físicos, digamos que as mesmas características psicolóxicas, ata onde pudo chegar, non? Que recibiran a mesma medicación, o mesmo problema que lles provocou o paro cardíaco, é dicir, que o que pretendeu que foi coller a 344 persoas cun perfil moi similar, cun proceso de paro cardíaco moi similar, cun proceso de morte clínica moi similar, cun proceso de recuperación moi similar, da mesma idade ou de unha idade moi aproximada, etc., do mesmo perfil psicolóxico, da mesma cultura ou formación, etc., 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 non? Para elo contou coa colaboración de varios hospitais en Holanda que colaboraron coa súa investigación, non? E ademais, el recolleu todo tipo de datos, es decir, todos os informes médicos, entrevistou a estas persoas durante o seu proceso de recuperación dese paro cardíaco, 6 meses despois dese paro cardíaco, 2 anos logo dese paro cardíaco e proceso de morte clínica, e incluso 8 anos despois, tamén os seus familiares, tamén os médicos, é dicir, foi un traballo realmente moi amplio, non? E desas 344 persoas, só 62 relataran unha experiencia cercana á morte, é dicir, o túnel, a luz, ver o que estaba pasando no hospital desde certa altura, etc., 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 non? Traspasar esa luminosidade, encontrarse cos seus familiares falecidos. Só 62 persoas, o resto tomouno como grupo de control, non? E basicamente o que trataba de averiguar é se había algunha diferencia entre a personalidade desta xente, non? Entre os que viviran a experiencia cercana á morte e os que non viviran a experiencia cercana á morte, porque a xente que vive unha experiencia cercana á morte regresa, se queremos chamalo así, cunha visión do mundo completamente diferente, non? Cunha serie de características que están moi estudadas. Por exemplo, se producen cambios moi profundos na súa personalidade,
a maioría deles chegan cunha sensación de misión, pero non coa misión de salvar o mundo, non? Senón unha misión no seu propio entorno, familiar, non? De facer a vida máis feliz, máis alegre ou un pouquiño mellor a xente que teñen ao seu redor. Esa é a sensación de misión. Todos teñen a sensación, ou a gran maioría, que se lles deu unha segunda oportunidade, non? E polo tanto, como a maioría deles perdenlle o medo á morte, regresan a este lado coa sensación de que teñen que facer algo por mellorar o mundo, non? Pero, como digo, non é unha misión de convertirse nun líder político, nun líder social, nin nada desto, senón facer a vida un pouco mellor a xente que tienen ao seu redor. Convértense en persoas menos religiosas, é dicir, que serán religiosas son menos religiosas, pero máis espirituais, menos religiosas e máis espirituais. Convértense en persoas menos materialistas, moitísimo menos materialistas, interesados polo ecoloxismo, pola conservación da natureza, pola ciencia. Comenzan a ler de física, de bioloxía, comenzan a interesar por cuestións de historia, de moitísimas cousas. É dicir, que moitos deles chegan con un afán de coñecemento, non? Precisamente porque esa experiencia o que supón é unha apertura de mente, non? E todos teñen unha sensación de absoluta incomprensión, non? Absoluta incomprensión, non? É dicir, que en moitas ocasións ni sequera os propios familiares os recoñecen con esa nova personalidade, non? E de feito é moi común que se produzan divorcios, sobre todo cando a parella está moi centrada no éxito laboral ou na consecución de metas económicas, non? Porque un dos membros da parella de pronto desinterésase de todo o que teña que ver co materialismo, con comprar un novo automóvil, con ascender no seu traballo. É dicir, todos teñen unha sensación de que necesitan vivir unha vida máis simple, máis plena e máis en contacto coa xente que queren, non? E o interesante é que estes cambios producíronse nestas 62 persoas que viviron esa experiencia cercana á morte, non? No resto das persoas que viviron un paro cardíaco, un proceso de morte clínica, sin embargo, non viviron esa experiencia cercana á morte, non tiveron lugar estes cambios tan profundos, non? Evidentemente, isto non demostra que hai vida logo da vida, non? Sin embargo, se demostra que a experiencia cercana á morte, sexa cal sexa a súa explicación, sexa biolóxica, puramente biolóxica, psicolóxica ou trascendente, é precisamente isto último. É unha experiencia trascendente que cambia a vida da xente, non? E precisamente a publicación no ano 2001 deste estudo o que fixo é que moitos científicos, médicos, interesáranse por esta cuestión e levaran a cabo os seus propios estudos. Sen embargo, en todos os casos que recolleu Pim Van Lommel, nestes 62 casos, e outros que recolleu posteriormente, hai algúns que dan que pensar, non? Hai algúns que dan que pensar moitísimo. Vale. Unha das características das experiencias cercanas á morte, como explicaba antes, é que os protagonistas deste tipo de experiencias observan o que está sucedendo ao seu redor, ao redor do seu corpo, dende unha situación elevada, non? E son capaces de ver, escoitar todo o que nesa sala está pasando, non? E aquí nos encontramos con algúns casos que son polo menos chamativos, non? Un dos casos que recolleu Pim Van Lommel é de un home de 42 anos que nun parque de Ámsterdam sufre un paro cardíaco. El entra no hospital en morte clínica, sen latido do corazón. Obviamente os médicos o que intentan é reanimalo, o intentan co desfibrilador, o intentan varias veces, finalmente o consiguen, entúbano con oxígeno, e para iso unha das enfermeiras o que fai é quitarlle unha dentadura postiza que tiña. Este home utilizaba a dentadura postiza
e quitoulle esa dentadura postiza, pero sen ningún tipo de miramiento. Claro, porque o que se trataba é de que esa persoa poidese salvarse, non? E o que fixo foi meter esa dentadura nun caixón calquera que había por ali, e ali quedou a dentadura, non? Cando este home se recupera, contalle aos médicos que, bueno, que el vira a uns familiares falecidos, que antes de ir polo túnel e cruzar a luz, el viu todo o que ocorreu dende certa distancia, non? Todo o que estaba pasando. Entonces pediu a súa dentadura, non? Incluso describiu a enfermeira que quitoulle a dentadura, non? E el describiu exactamente onde estaba esa dentadura. Me dice, non, o quitou a enfermeira, eu vin precisamente como iba no terceiro caixón, empezando por abaixo, ali, que había unha cousa ali no pasillo, pois ali, pois era unha dentadura. Onde está ese caixón e onde está eso que estaba ali, esa especie de moble, que ali estaba a miña dentadura. Efectivamente, ali estaba a súa dentadura, non? É dicir, son ese tipo de experiencias que dan que pensar. Bueno, esta señora é unha investigadora das experiencias cercanas á morte. Ela recolleu tamén un caso moi interesante dunha paciente chamada María, que entra nun hospital de Phoenix, en Estados Unidos, cun proceso de paro cardíaco, non? Un proceso de morte clínica. Finalmente a reaniman, entra en planta, e cando esta muller se recupera, o que di é que ela viu todo o que sucedía cando estaba nese proceso de morte clínica, non? Outra cosa moi interesante nas experiencias cercanas á morte é que o tempo é moi laxo, non? É dicir, que esa experiencia de morte clínica pode durar un minuto, e sen embargo os pacientes relatan experiencias como se duraran quizáis media hora, unha hora, non? É dicir, que ese minuto, segundos, 2 minutos, 3 minutos, 4 minutos, para eles é unha experiencia moitísimo máis amplia desde o punto de vista temporal, non? Esta muller o que relata é que se desinteresou polo que estaba sucedendo co seu corpo, que é algo moi habitual nestes casos de experiencias cercanas á morte, é dicir, que os propios protagonistas acaben desinteresándose da súa carcasa física, non? Bueno, iso é algo que está aí, non me interesa nada, non? Esta muller comenzou a viaxar coa súa alma, co seu espírito, coa súa conciencia, coa súa mente, como lle queiramos chamar. Entón relata que viaxou polo hospital, incluso saíu dese edificio do hospital e vou hacia outros edificios dese hospital, non? Entón ela relata que nun edificio que non se podía observar desde a súa ventá, nun edificio dese complexo hospitalario, dá un dato moi concreto. Dice que no terceiro piso dese edificio, no alféizar dunha ventá, hai colgada unha zapatilla de home, do pé esquerdo, de cor azul escuro, moi desgastada á altura do dedo meñique, e que ten os cordones atados baixo o talón dunha forma moi especial. Efectivamente, isto se comproba que isto é así. Non me quero parar moito aquí, porque hai moitos máis casos deste tipo, como por exemplo outro caso é de unha muller que é capaz de dar nun proceso de morte clínica. Ela di que ten unha experiencia cercana á morte, é capaz de recordar un número de serie de un aparello que estaba a moita máis altura que ela, e cando se recupera é capaz de dicir ese número de serie, non? É dicir, hai experiencias deste tipo que polo menos son moi chamativas. Bueno, este Andrés González é un caso moi especial que tiven a oportunidade de recopilar, de experiencia cercana á morte. Este home tivo no ano 1981 un accidente, non? Un accidente brutal moi cerca de Guadalajara. Un accidente ademais co que se lle clavou un ferro, atravesoulle o cráneo, e de feito hoxe en día vive só cun hemisferio cerebral, o outro ten totalmente necrosado, non sirve para nada, e de feito
constantemente é obxecto de estudos médicos, non? Ele é un home moi afable e non ten ningún problema, dice, son un coellino de indias, non? Dos médicos, pero ele non ten ningún problema. Bueno, este accidente, que foi un accidente do que saiu prácticamente de milagre, ele entrou no hospital de Guadalajara, ele estaba vendo todo o que estaba sucedendo, prácticamente dende o comenzo dese accidente, non? Porque ele entraba constantemente en morte clínica e o reanimaban, non? El tiña a sensación de que estaba observando todo dende unha situación elevada, non? Ali en Guadalajara, un dos médicos pois empeñouse en que había que intentar salvarlle a vida, fose como fose, inda que non houbera ninguna oportunidade, non? E gracias ao empecinamento dese médico, trasladáronno nunha ambulancia medicalizada ao Hospital da Paz, non? Cando chega ao Hospital da Paz, algúns dos médicos dicían, non, isto non hai nada que facer, e outro médico empeñase, non? Isto hai que intentalo, non? Este home me relataba que el veía aí na sala de operación, se decía, a miña cabeza era un completo desastre, non? Os sesos por aí, todo cheo de sangue, non? Dicía, eu estaba vindo todo, e os médicos que decían, que se nos va, regresa, non? Regresa, se nos va outra vez, regresa, non? El decía, eu gritaba e decía, deixade o xa, non? Se isto é, decía, isto é unha merda, non? Decía, se me salvan, como vou a vivir, non? Decía, eu pensaba, se me salvan, como vou a vivir, non? Decía, deixade o xa, además decía, non tiña ningún interese por esa cousa que estaba aí, non? Nin sequera me identificaba con ese corpo físico que estaba aí, non? Bueno, el ten unha experiencia cercana á morte, moi rica, moi interesante, que non vou a relatar, porque é moi amplia, pero el observa na sala de operacións unha enfermeira que estaba cuns zapatos de tacón vermellos. El dicía que o que máis se molestaba era o ruido dos tacones, o cloc, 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 dicía, ia reventarme a cabeza. Eu dicía, que cabeza? Non? Se a tua cabeza estaba aí, dice, bueno, o que sexa, non? Dicía, pero eu escoitaba eso, non? Era moi molesto. Cando el se recupera, pregunta pola enfermeira e dille ao médico, ois, esa enfermeira que entrou en zapatos de tacón, por que entrou? Claro, o médico dixo, pero ti como sabes que a enfermeira entrou en zapatos de tacón? Efectivamente, viña de unha boda dun irmão, tivo que entrar rapidamente na sala de operacións, non encontraba o seu calzado e entrou en zapatos de tacón. Como podía velo? Bueno, pode haber explicaciones alternativas. Podía escoitar o son de algún modo, de forma inconsciente, non o sei. Sen embargo, ele estaba describindo incluso conversacións que tiñan eses médicos, non? É dicir, dende logo algo moi chamativo. Bueno, este é o doctor Miguel Ángel Pertierra. El ahora está xubilado, ele é otorrinolaringólogo, é médico ciruxano. El tivo unha experiencia cercana á morte como consecuencia dun accidente de moto. Esa é a razón pola que interesouse por este tipo de experiencias. Isto é un común denominador en moitos médicos, no caso de España, que eu coñezo, que comenzan a investigar este asunto, porque eles viven unha experiencia cercana á morte, non? Como consecuencia dun accidente, dun paro cardíaco. Este é o caso de Miguel Ángel Pertierra, que é un bo amigo, non? El relata varios casos, claro, el como no seu traballo como médico nun hospital, el tiña a oportunidade de acceder a moitos pacientes, non? E polo tanto, durante moitísimos anos, antes da súa xubilación, recopilou moitísimos casos de experiencias cercanas á morte, non? El conta algúns casos tremendamente interesantes, por exemplo, unha muller, non? Que entra nunha operación de urxencia como consecuencia dun edema glótico que lle impedía respirar, non? A operación é con anestesia xeral e a intervención era unha traqueotomía moi dificultosa, non? Con perigo de morte para esa persoa, non? En varias ocasións esta persoa entra nun proceso de morte clínica, non? E hai que reanimala, non? Cando volve en sí, esta muller
relata unha experiencia cercana á morte, non? E incluso ofrece detalles moi concretos desa operación, non? E Pertierra contábame que era imposible que fora capaz de describir os utensilios cos que estaban operando a esta muller, non? Por exemplo, unha pinza dotada dun triángulo que se abre noutras 3 pinzas, non? Que é dos utensilios, dos aparellos que utilizan para este tipo de operacións, e incluso unha agulla especial dun color determinado que servía para pincharlle no pulmón a esta persoa e que salira o aire a presión, non? do seu pulmón. É dicir, que estes 2 aparellos describiunos con absoluta concreción, non? Algo que sorprendeulle moito a Miguel Ángel Pertierra, porque nunca esa muller en estado consciente puido observar eses utensilios. Bueno, experiencias como estas hai moitísimas, pero vamos a pasar a que podería ser a terceira proba. Moitas das persoas que viven unha experiencia cercana á morte regresan casi como se foran superhéroes, non? Eu digo moitas veces, parecedes superhéroes cunha serie de capacidades psíquicas, extrasensoriales ou como que irades chamarles. Esta é unha médico enfermera británica que se llama Penny Sartori. Ela levou a cabo tamén unha ampla investigación sobre as experiencias cercanas á morte, pero centradas en algo moi concreto, que é precisamente estas capacidades que surxen en determinadas persoas que viven unha experiencia cercana á morte. Por exemplo, relata casos de persoas que sufren unha experiencia cercana á morte e regresan coa capacidade, por exemplo, da premonición, non? É dicir, que son capaces de adiantarse a certos acontecementos, sobre todo acontecementos luctuosos, non? De morte, non? Ou incluso ser capaces de saber en todo momento o que está pensando outra persona que teñen enfrente, non? Ou incluso saber que lle vai pasar a determinada persoa, ou incluso saber, no caso dunha enfermeira, cales eran os pacientes que ian falecer nas próximas horas, na que non estuveran para falecer. O sabía e avisaba, non? Isto, como digo, é algo bastante común no caso destas persoas que viven experiencias cercanas á morte. Este que vendes aquí é o doctor Mariano Betes. El era catedrático, ahora está xubilado, era catedrático de farmacia na Universidade de Alcalá de Henares. Eu sempre digo que é un home do Renacemento, non? Porque non soamente é catedrático de farmacia, é dicir, doctor en farmacia, sino que é doctor en medicina, é médico ciruxano, é doctor en bioloxía, está licenciado en psicoloxía, en literatura, en psicoloxía. Bueno, a última vez que estiven con él estaba acabando musicoloxía, non? É dicir, non sei, unha cousa moi extraña, non? Pasouse a vida estudiando. Este home interesouse tamén polo tema das experiencias cercanas á morte, pero dende un punto de vista un tanto diferente. El o que montou son grupos de apoio, como Alcohólicos Anónimos, non? É dicir, persoas que viviran experiencias cercanas á morte, que se sinten, na maioría dos casos, incomprendidas no seu entorno familiar ou no seu entorno social, e que é o que fai é xuntalas para que estas persoas, pois eso, se apoien unhas a outras, non? E claro, el ten moitísimas anécdotas, non? Con estas persoas que viven estas experiencias cercanas á morte. Isto o fai de forma absolutamente desinteresada, non? Porque lle interesa, axuda a unha serie de persoas e a el o enriquece como científico, non? Como investigador. El relatoume moitísimas experiencias de algúns ou algunhas desas persoas que acuden a estos grupos de apoio e que viven estas experiencias extrañas ou extrasensoriais. El, por exemplo, entre moitas que os podería narrar, unha delas é que unha vez ia paseando por Madrid, pola Rúa da Princesa,
cunha muller que formaba parte destes grupos de apoio, que vivira unha experiencia cercana á morte moi interesante, moi rica, moi potente, non? Entón pasou unha ambulancia pola calle Princesa, pola Rúa Princesa, non? Esta muller que desenrolou a capacidade de saber o que ia pasar, ou se queredes unha capacidade de clarividencia, de pronto dícelle: nesa ambulancia vai unha muller de 38 anos que acaba de sufrir un paro cardíaco e vai entrar no hospital cadáver. Claro, aquelo chamou tanto a atención que dice: o comprobei, collín a matrícula da ambulancia, comprobei onde foi esa ambulancia, quen ia nesa ambulancia. Era unha muller de 38 anos que sufrira un paro cardíaco e que entrou cadáver no hospital. Bueno, destas relatoume moitísimas. Bueno, sabes quen é o que está ao seu lado, non? Bueno, este xoven chámase Eduardo Gil, non? É alguén que sufriu no seu momento un derrame cerebral, estivo a punto de morrer, viviu unha experiencia cercana á morte tremendamente interesante. El conta que nesa experiencia cercana á morte observou unha forma humana luminosa, non? E cando a viu, é moi gracioso contando a experiencia, non? Bueno, como consecuencia deste derrame cerebral, pasou anos nun proceso de recuperación moi duro, non pode traballar, entón adícase a axudar os demais da forma que pode. Ele de Calatayud entrou no Partido Socialista de Calatayud, non? Pero como podería haber entrado en calquer outro partido, en calquer outra organización, non? Digamos que isto a él lle serve para axudar a outras persoas na súa comunidade, no seu concello, que é Calatayud. El contábame que nesta experiencia cercana á morte observou unha forma luminosa e o primeiro que lle dixo é: non me digas que ti é San Pedro. Te imaginaba de outra forma, non? E dice que esta entidade dille: meu fillo, non me fales así, mira quen está aquí, non? E dice que nese momento aparece a súa nai, que falecera, e outros familiares, non? Dice que se abrazan, non? Que a súa nai dille que ten que regresar, que ten que cuidar do seu pai, non? Que todavía non é o seu momento, non? Bueno, é unha experiencia cercana á morte que el impactoulle moito, pero desde esa experiencia cercana á morte el ten esa capacidade da precognición, non? De algún modo prever, anticipar sucesos fundamentalmente luctuosos que van a suceder, non? E el contábame, entre outras moitas experiencias, que nunha ocasión el se encontraba na plaza de la Correa en Calatayud. El ali hai como unha especie de parque, e el moitas mañanas ia a este parque, sentábase nun banco e durante unha hora e media ou un tempo, pues, unha revista, un libro, puñase a ler, non? El contábame que un día sentouse no banco habitual, comezou a ler e sentiu unha sensación moi extraña de medo, de pánico, non? Dicía, era como unha voz no interior da miña testa que dicíame: sal de aquí, sal de aquí, sal de aquí. No, pues, tiven que levantarme e tirar para casa, non? Porque non podía estar ali. A media hora, a fachada da casa que estaba ao lado deste banco caeuse, derrubouse sobre este banco. Esa é unha das moitas experiencias de precognición que en algunhas ocasións salváronlle probablemente a vida. Bueno, son outra serie de experiencias, dende logo, moi chamativas. Bueno, isto tamén son elementos moi interesantes, non? Nalgunhas ocasións, as persoas
que viven estas experiencias cercanas á morte reciben información nese outro lado que en teoría non deben saber e que logo comproban como certo, non? Por exemplo, un dos casos máis interesantes que relata Raymond Moody é o de unha muller, Raymond Moody, o famoso psiquiatra que, digamos, o autor que popularizou este asunto das experiencias cercanas á morte, non? El non fixo ningún traballo científico, pero sí que popularizou este asunto e recopilou moitísimos casos, non? Pois é o caso dunha muller que vive unha experiencia cercana á morte a finais dos anos 60, non? Cando o libro de Raymond Moody nin saíra publicado, ni Raymond Moody estaba investigando o asunto das experiencias cercanas á morte e absolutamente nadie hablaba das experiencias cercanas á morte, era algo que non xeraba ningún tipo de interés, ni había ningún tipo de estudo, nin libros, nin absolutamente nada. Esta muller vive unha experiencia cercana á morte, en esa experiencia cercana á morte un anxo, o que esa muller identifica como un anxo, dille que vai a coñecer a un doutor chamado Raymond Moody, o que lle vai contar a súa experiencia e que eso vai sair nun libro de Raymond Moody que vai relatar varias experiencias como dela. Bueno, pois no ano 1971 esta muller estaba na súa casa e de pronto chaman o timbre, abre a porta e se encontra a un neno que estaba facendo a travesura de chamar a todos os timbres das casas, non? Entón, a esta muller fíxose gracia e comenzou a falar con este neno, non? Preguntoulle por que faz isto está mal, era un neno de 7 anos, non? Tal, como te chamas? Non? El di, chamome Raymond Moody, non? Dice, Raymond Moody? Dice, sí, chamome Raymond Moody. E entonces di, e o teu pai chamase Raymond Moody? Dice, sí, chamase Raymond Moody. Dixe que quero falar con ele. E así como esta muller contacta con Raymond Moody e contalle a súa experiencia no ano 1971, moitísimo antes de que Raymond Moody comezara a investigar sobre o seu libro, sobre as experiencias cercanas á morte. Pasa? Bueno, este é o caso de Gloria Rey. Bueno, antes pasa hacia atrás. Vale, aí. A doctora Mary Neal. Este tamén é un caso, esta muller é ciruxana, ela sufriu un accidente de kayak cando estaba en Canadá facendo kayak, estivo 14 minutos baixo auga, sufriu unha experiencia cercana á morte, un proceso de morte clínica, non na ECM, pero cando ela estaba recuperándose no hospital, conta que recibiu a visita dun anxo, dunha entidade sobrenatural, que lle di que o seu fillo, fixaros que cousa máis tremenda, non? Que o seu fillo, que entón tería, non sei, 10 anos, 12 anos, que morrería ao cumplir os 18 anos, e que ela regresara a este mundo porque logo dese feito luctuoso tiña que reconstruir a estabilidade familiar cos seus outros fillos e co seu marido, non? Esta información que lle dan, non? O seu fillo non morreu aos 18 anos, senón que morreu unha semana ou 2 semanas despois de cumplir 19 nun accidente de esquí. Bueno, non o sei, non? Pasa. Bueno, é o caso de Gloria Rey, tampouco me vou a parar moitísimo aquí, é unha muller de Vigo, ela viviu unha experiencia cercana á morte, tamén moi rica, moi interesante, moi graciosa, non? Nalgúns puntos, non? Ela tivo contacto con varios familiares falecidos, entre outros unha muller xoven que non identificou, non? E que logo resultou, pola descripción que deu, e lle ensinaron fotos, a súa avoa materna que nunca coñecera, pero cando era moi xovenciña. É un caso tamén moi interesante, non? Pasa. Non sei como vamos de tempo. Canto queda, máis ou menos? 20 minutos, vale. Dalle.
Bueno, a doctora Penny Sartori, da que os falei antes, dalle para atrás. Aí, a doctora Penny Sartori. Bueno, en ocasións, nestas experiencias cercanas á morte, prodúcense experiencias de morte compartida. É dicir, cando os propios familiares comparten algunha característica anómala no proceso de tránsito, é dicir, no proceso de morte do paciente, non? Explícome con casos. Por exemplo, eu recollín algúns casos deste tipo. Estou recordando de Mariluz Rojas, que é unha muller de Cádiz, que o seu marido morre como consecuencia dun cancro no cerebro. Ela conta que o seu marido xa estaba moi mal, en un momento determinado estaba na cama, non podía moverse, estaba aseando un pouquiño, non? O seu marido. E di que en un momento determinado sente como se unha descarga eléctrica polo corpo, quédase paralizada e observa como da testa do seu marido comeza a sair un fume grisáceo en forma de espiral, non? Como se algo estivera saindo do seu corpo, non? Cando desaparece ese fume, ela volve en sí e comeza a gritar que morreu, que morreu, que morreu, que morreu. Entran os restos familiares que estaban no salón e efectivamente o seu marido acababa de morrer, non? É dicir, experiencias destas hai moitísimas, non? Pois Penny Sartori recopilou varios casos deste tipo de familiares que están cerca de unha persoa que está en proceso de tránsito, en proceso de falecer, e precisamente cando este paciente morre, prodúcense unha serie de circunstancias que poderíamos denominar anómalas, ¿no? Como unha serie de luces extrañas na estancia, ou que todos son testigos de como unha especie de bola de luz sai do peito do paciente no momento da morte, ou incluso que contemplan un túnel e unha luz ao fondo, todos os familiares que están cerca deste paciente. É dicir, eu recopilei algúns casos deste tipo e moitos outros investigadores recopilaron bastantes casos deste tipo. Pasa? Raymond Moody recopilou tamén algúns casos, un moi espectacular dunha muller que viviu co seu marido, que estaba nese proceso de tránsito, todo o proceso do repaso da vida. Esta é unha das características tamén das experiencias cercanas á morte, que os protagonistas observan toda a súa vida como se fose unha película, non? Toda a súa vida, dende o momento do nacemento ata o momento da morte, non? E incluso chegan a revivir ou a sentir o que provocaron nos demais todas as súas accións. Eu estou recordando o caso que recopilei moitísimos casos de experiencias cercanas á morte, probablemente centos, non? Estou recordando o caso de un cazador, non? Que viviu unha experiencia cercana á morte e contábame: no repaso á vida, cando eu matei unha liebre, eu que máis recordaba dese repaso á súa vida, dicía, eu sentía o dolor físico, pero máis que o dolor físico, o dolor psicolóxico desa liebre que estaba morrendo pensando que iba a ser das súas crías. Eu estaba revivindo todo ese sufrimento desa liebre. Non volveu a cazar, non? Pero ata este punto chega ese repaso da vida. Bueno, pois neste caso, esta muller, deste caso que recopilou Raymond Moody, esta muller comparte ata certo punto o repaso da vida do seu marido, non? Ademais, con circunstancias moi interesantes, porque ve o seu marido con outras mulleres antes de coñecela ela, non? E conta esta muller que nalgúns momentos é como se ese repaso da vida estivera censurado para ela, non? Como que aparecía como unha pantalla negra que lle impedía ver o que estaba sucedendo. En algún momento esta pantalla desaparecía e volvía de algún modo a compartir ese repaso da vida. Entón, ela veu algunhas experiencias do seu marido con outras chicas antes de coñecela ela, incluso no instituto, non? Quedouse con eses rostros e o que fixo ir ao instituto onde estudou o seu marido e pedir as orlas, e recoñeceu a algunhas das muchachas
coas que veo o seu marido, non? Compartindo algunhas experiencias da súa vida, non? Pasamos? Bueno, cando os protagonistas son nenos, non? Que isto tamén é moi interesante, non? Bueno, como non vamos moi ben de tempo, os ia contar unha... Non, pero o dos nenos, vamos ao dos nenos. Vale, dalle o seguinte. Vale, volve a estar a doctora Penny Sartori. Ela recopilou varios casos deste tipo. Isto é moi interesante, non? Hai varios estudos científicos sobre ECMs protagonizadas por nenos, con grupos de control tamén, pero bueno, non me vou a parar aquí, vou a ir mellor aos casos, non? Por exemplo, un caso que recopilou a doctora Penny Sartori para a súa investigación, non? Que levou durante prácticamente unha quincena de anos, non? Recopilando estes casos de experiencias cercanas á morte, e moitos deles en nenos, non? O caso de un neno de 6 meses que ten un proceso de morte clínica como consecuencia, tamén quero recordar, dun paro cardíaco. Bueno, isto vive os 6 meses, e cando tiña 3 anos morre a súa avoa, non? E os pais tratan de explicarlle que a súa avoa xa non está aquí, que está no ceo, non? Este neno o que di, está no ceo, non? E di, entón a avoa tamén verá o túnel, a luz, e logo falará con Deus. É moi chamativo, non? Outro caso que recopilou é dun neno de 4 anos. O seu padre era militar dos Estados Unidos, estaba destinado nunha base militar dos Estados Unidos en Berlín. Este neno tamén sufriu un proceso de morte clínica, estivo moi mal, finalmente se recuperou, e cando o neno se recuperou, o pai pediu unhas vacacións no traballo e dixo ao seu fillo de 4 anos que lle apetecía hacer, non? Como premio por todo o que pasara, non? El dixolle que quería volver ao parque. Dicía, bueno, o parque, o pai pensou, nunca en Berlín levei a ningún parque, non? Por que queres volver ao parque? Entón ele explica que cando estivo morto veu un túnel, unha luz ao fondo, e cando atravesou esa luz veu un parque moi bonito, no que había uns nenos xogando nuns columpios maravillosos, non? E cando quixo entrar apareceu un señor de luz, non? E díxolle que non, que todavía non podía entrar ao parque, que tiña que regresar ao mundo. Bueno, son casos. Seguimos. Bueno, aquí xa entramos en algo moi complicado, non sei se saltalo ou non saltalo. Bueno, non. Deixamos as ECMs, non? E creo que isto é o último que vou a contar, porque isto é bastante amplio. Bueno, o campo da transcomunicación instrumental. Isto é algo tremendo. Sabedes o que é unha psicofonía, non? Todos os soa o que é unha psicofonía, non? Pois nunha gravadora, estas persoas que van a determinados lugares coa intención de gravar unha voz presuntamente de orixe paranormal, unha voz dos mortos, etc. Bueno, a transcomunicación instrumental é algo moito máis interesante. Ao longo do mundo hai unha serie de persoas, incluídos técnicos e científicos, que levan décadas adicándose o estudo do contacto co alén a través de medios electrónicos. Básicamente utilizan radios desintonizadas. Ese ruido blanco é que serve o que eles chaman portadora, é dicir, é o que aparentemente as entidades do outro lado manipulan para comunicarse con este lado. Como digo, hai grupos de transcomunicadores en moitísimas partes do mundo, no que participan técnicos en son, físicos, etc. De feito, aquí en Galicia, durante un tempo, formouse un destes grupos de transcomunicación, do que formaban parte, entre outros, Anabela Cardoso, que foi durante moitísimo tempo cónsul xeral de Portugal en Galicia. É unha diplomática de carreira portuguesa que ocupou postos moi relevantes no Ministerio de Asuntos Exteriores portugués, e que no momento que era cónsul xeral de Portugal en Galicia comenzou, por unha serie de circunstancias, a experimentar neste campo da transcomunicación instrumental, e converteuse
digamos, nunha gran investigadora, nunha gran experimentadora, e ademais en Vigo foi organizadora dunha serie de congresos internacionais sobre este asunto, que acudiron científicos, técnicos de todo o mundo, non? É un asunto moi interesante, non? Pasa? Bueno, este señor que vedes aí chamase Marcelo Bacci. Bueno, chamábase, morreu fai algúns anos, non? Ele é un destes transcomunicadores. El conta que nunha sesión de espiritismo os espíritus dixéronlle que tiña que contactar con eles a través da radio. El utiliza unha bella radio a válvulas, ou utilizaba, como digo, xa morreu. El vivía en Grosseto, en Italia. Era habitual que, de forma totalmente desinteresada, todas as semanas, el abría as portas da súa casa e ali aparecía xente interesada en contactar con seus familiares falecidos. Normalmente eran pais que tentaban comunicarse cos seus fillos que morreran, non? Fillos de corta edade, non? Era común que nestas comunicacións aparecera unha entidade que denominaban o sabio, non? Que ofrecía unha serie de mensaxes a través desta radio a válvulas desintonizada, e logo aparecían as voces presuntamente desos nenos falecidos ou familiares falecidos das persoas que estaban nesa sala intentando a comunicación. O 5 de decembro do ano 2004 levouse a cabo un experimento moi interesante no que participou Anabela Cardoso, da que os falei antes, esta diplomática de carreira portuguesa, David Fontana, que era catedrático de psicoloxía nunha universidade británica, que foi vicepresidente da SPR, da Sociedade de Investigaciones Psíquicas, o enxeñeiro Paolo Presi, Mario Salvatore Festa, que era catedrático de física nuclear, é dicir, e logo uns técnicos de sonido, non? O que fixeron foi colocar unha serie de controles para tratar de averiguar de onde procedían esas voces. Incluso chegaron a retirar as válvulas desa bella radio a válvulas, e as voces continuaban sonando, non? O interesante é que esas voces comunicáronse con eles en 4 idiomas: en portugués, en español, en italiano e en inglés, non? Dirixíndose persoalmente a prácticamente cada un dos investigadores, non? Por exemplo, a David Fontana, este catedrático de psicoloxía, dixéronlle: alégrate, David, aquí está Johan. Johan era o seu avó falecido, non? A Anabela Cardoso dixéronlle: cando compra o coche? Ela estaba pensando en comprar un coche, non? Deseoulles feliz Navidad a todos, feliz Navidad, estamos sempre xuntos. Bueno, logo unha serie de mensaxes, como por exemplo: sabemos, vou a ler en castelán, sabemos todo de vosotros, la energía que interviene no comporta cambios en vuestra física, no estáis en grado de percibir la auténtica realidad. Bueno, unha serie de circunstancias, unha serie de mensaxes, incluso con frases en palabras en diferentes idiomas, ¿no? Pasa. Bueno, pasa. Bueno, este Daniel Goulart. Daniel Goulart traballa para a xudicatura italiana, é un dos maiores especialistas do mundo en identificación de voces e sons, non? E traballa identificando ou comparando voces de grabacións policiais ou dos servicios de intelixencia, non? Comparando esas voces coas voces reais das persoas que tiñan pinchados os seus teléfonos, non? É un perito xudicial, non? Especialista, como digo, de identificación de voces e sons, non? Bueno, habería moitísimo que contar. El desenrolou no seu momento un software para que podía de algún modo identificar unha serie das características básicas das voces psicofónicas, non? Destas voces supostamente procedentes do alén, non? Ademais, recordo nunha charla que puxo unha voz humana, unha voz procedente supostamente do alén, destas entidades do outro lado, e unha voz dunha cacatúa, non? En cada unha delas, pois digamos que existían unha serie de características, non? Que podían levarse incluso unha gráfica, non? E que demostraban que unha era unha voz humana, outra era unha voz dunha cacatúa con unhas características determinadas, e outra era unha voz paranormal, non? Bueno, algo moi interesante. Bueno, Daniel Goulart participou en algunhas das experiencias de Marcelo Bacci. El comenzouse a interesar por este tema porque faleceu unha filla dela moi corta idade, non? E o interesante
e que el grabou algunhas das comunicacións que se producían en Grosseto, en Italia, e que dirixía Marcelo Bacci, no? Entre outras, por exemplo, a de unha nena chamada Chiara Lenzi, que presentouse ante os seus pais. Ali en Grosseto, en Italia, os seus pais estaban nesa sala e apareceu Chiara Lenzi e se presentou ante eles. El grabou todo iso. Entón, logo preguntoulle aos seus pais se tiñan alguna grabación en vida de Chiara Lenzi, non? E, efectivamente, tiñan unha serie de grabacións que deixara a súa filla no contestador automático pouco antes de falecer e que guardaban a modo de recordo, non? E o que fixo Marcelo Bacci é o mismo que fai traballando para a xudicatura e para a policía italiana, non? Neste caso, non era comparar unha voz de esa persoa de forma habitual e a voz dunha conversación telefónica captada nun pinchazo telefónico da policía ou da xudicatura ou do que fora. Neste caso, o que comparou era a voz de Chiara Lenzi cando vivía e a voz de Chiara Lenzi cando aparecía a través da bella radio a válvulas de Marcelo Bacci. E o parecido era casi do 97%. En Italia, por encima do 95%, pode chegar a considerarse unha proba xudicial, non? É dicir, que este caso é moi chamativo. E agora, se queredes, porque creo que teño xa moi poquinho tempo, non? Prácticamente, vale, prácticamente nada, pero non sei se queredes escoitar algunha das voces, non? Eu creo que sí, non? Que é o máis interesante, non? Bueno, vamos a ver. A primeira que vades escoitar é precisamente esta que os comentaba anteriormente, non? É a voz de Chiara Lenzi presentándose aparentemente ante os seus pais, non? Hai escoitais o sabio falando, que esta entidade aparentemente de orixe sobrenatural ou de orixe espiritual, que dá unha serie de mensaxes antes de dar paso a esos espíritus de falecidos que se presentan ou falan cos seus familiares falecidos. En este caso, quen se presenta é Chiara Lenzi. A ver se podemos darlle o primeiro. Sí, se lle das dúas veces. Con questo legame è meraviglioso. Può dire che diverso. Chiara, sono 2 anni, io voglio sapere se tu sai. Escoitades, Chiara, non? Como se... Dalle outra vez. Con questo legame è meraviglioso. Può dire che diverso. Chiara, sono 2 anni, io voglio sapere se tu sai. Bueno, a seguinte que vades escoitar é todavía moitísimo máis clara. Está en italiano, vale? Primeiro vounos a dicir o que dicen, o que di esta voz e como se desenrola toda a conversa entre Marco, que é un neno falecido, e a súa nai, que está ali en Grosseto intentando esa comunicación. Aparece Marco e di: mamá, Marco. E a nai dille: hola Marco, ¿puedes responderme? ¿Puedes decirme si estás con papá? Su marido también había fallecido. Marco, por favor. Y el hijo dice, Marco, supuestamente desde el otro lado: mamá, sí, soy Marco, te he escuchado, llamo a mamá. Marco, la madre: adiós Marco, adiós, besos y abrazos para ti. ¿Está papá contigo? Y en ese momento aparece la voz del sabio y dice: no te preocupes por tu hijo, él se ha manifestado y siempre está esperando. Vamos a escucharlo en italiano. Chi è Marco? Ciao Marco. Marco, mi rispondi? Mi puoi dire se sei con papà? Marco, ti prego.
Ciao. Marco, ciao, ti bacio tanto con papà. C'è papà con te? Da non dimenticare, tuo figlio, ti do spettato Bueno, dende logo é moi chamativo, non? Prodúcese unha conversa, pregunta e resposta entre esta muller e supostamente o seu fillo falecido Marco. Vale, a seguinte tamén moi interesante. Neste caso a protagonista é Anabela Cardoso. Sí, Anabela Cardoso, que esta muller que era cónsul xeral de Portugal en Galicia, ela obtivo resultados moi interesantes, non? Eu poño completamente a mão no fogo por Anabela Cardoso, fundamentalmente porque non ten ningún tipo de interese crematístico, é dicir, isto fai co afán de investigar e de divulgar un fenómeno que ela considera que é enormemente trascendente, e precisamente un dos que formaba parte dese grupo, precisamente o que se encargaba do control dos equipos técnicos, é como o meu propio irmão. É o meu mellor amigo, chamase Carlos Fernández, é un periodista e a vez técnico en electrónica, non? E ele encargábase precisamente do control e do manexo dos equipos electrónicos, non? É o tipo máis escéptico do planeta, non? É o tipo máis honesto do planeta, non? De feito, as voces dirixíanse a él chamándolle Carlos. El non lles facía nin absoluto caso, non lle interesaba nada. El o que quería saber é como se producía o fenómeno, non lle interesa o mensaxe, senón como se produce o fenómeno. Bueno, pois o caso de Anabela Cardoso, estas voces comunícanse con ela en diferentes idiomas, porque Anabela Cardoso fala como 7 ou 8 idiomas, ela é diplomática de carreira, non? Pero sobre todo en inglés, en español e por suposto en portugués, que é a súa lingua nai, non? Neste caso, estas voces dinlle: estamos a ouvir tudo, en portugués, non? Queremos saber do mundo, queremos ouvir vostras cousas, agora vamos contar convosco, ofrecer o que é xusto. E non fui este quen falase, mas supongo que você teña feito algunha pregunta. E Anabela Cardoso di: sí, e as voces dicen: isto é moito difícil, isto é moito difícil. Que Anabela Cardoso di: non oixo, non escoito, non? E as voces din: outro mundo. Imos escoitalo. Isto é moito, moito difícil. Non oixo! Outro mundo. Bueno, esta é unha das comunicaciones de Anabela Cardoso, non? Noutra desas comunicacións, as voces diríxense a ela como Vela. Vela, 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 que é coñecida no seu ámbito familiar, non como Anabela, senón como Vela. Sinto ouvir. Sim? Repetimos. Sinto ouvir. Sim? Bueno, na seguinte diríxese a ela aparentemente Miguel Cardoso, que é o seu tío. Di: sou o tío Miguel Cardoso, muerto.
repetimos unha última vez. Bueno, o protagonista do seguinte caso é David Fontana. David Fontana, este catedrático de psicoloxía que faleceu no ano 2010, que foi vicepresidente da SPR, da Sociedade de Investigaciones Psíquicas de Londres. El pasaba algunhas tempadas en casa da Anabela Cardoso estudando este fenómeno, ¿no? En unha ocasión el escoitou as voces, entrou na estancia, na sala que ten a Anabela Cardoso para a comunicación, pediulle as voces o seguinte, díxolles: did you say how are you? Podes decir how are you? No, podes decir como estás, ¿no? E as voces contestanlle how are you? El di, did you say how are you? E as voces dinlle how are you? Bueno, creo que teño que terminar, non? Quédanos 3 supostas evidencias da existencia de vida logo da vida. Eu non sei que hai detrás deste fenómeno da transcomunicación instrumental, pero dende logo é enormemente interesante. Sexa o que sexa, hai teorías para todos os gustos, Os transcomunicadores como Anabela Cardoso o que defenden é casi unha cruzada, ou diría unha cruzada na súa vida, é que isto é unha evidencia de que a vida continúa logo da vida. E ela, como outros transcomunicadores, teñen a sensación de que o seu cometido é dar a coñecer esta realidade. Outros pensan que é algún proceso de interacción da mente con eses aparellos electrónicos, non? Hai outros que pensan outras cousas. Da igual, sexa o que sexa, é enormemente interesante. Eu non sei que é máis difícil ou máis incrible, non? Que os mortos se comuniquen dende o alén a través de aparellos electrónicos, ou que coa nosa mente poidamos interactuar con equipos electrónicos para crear unha serie de mensaxes que quedan grabados nestes equipos electrónicos. O tema da transcomunicación instrumental va un paso máis do que é o campo habitual do contacto co máis aló, que é o espiritismo clásico, non? Que nese caso hai unha mediunidade, uns médiums que falan, e neste caso, pois bueno, temos unha persoa que aparentemente fai de enlace entre o alén e o máis acá, pero non temos nada máis. Bueno, si temos moitas máis cousas, non? Un campo moi complexo, non? Pero basicamente esa circunstancia. Sen embargo, no campo da transcomunicación instrumental, sexa o que sexa, queda registrado nunha grabadora. É dicir, que sexa o que sexa, interacciona con equipos electrónicos, e iso é o verdadeiramente interesante deste fenómeno, non? Bueno, e ata aquí creo que cheguei. Non sei se temos tempo para... Sí, para o que queirades. Se queredes facer algunha pregunta ou algún comentario, sen ningún problema. E se os pediría, o fago sempre, que se algún de vos tivo algún tipo de experiencia deste tipo ou co mundo do anómalo, por favor, que cando acabe esta charla, non teremos moito tempo, pero o que si podeis facer é coller os vosos datos para poñerme en contacto con vos e falar con vos e que me contedes con calma a vosa experiencia. É algo que vos agradecería enormemente, vale? Pero non sei se tedes algunha cuestión, algunha pregunta, algún comentario. Podedes chamarme loco de atar, podedes meteros conmigo, podedes facer o que os dé a gana. Nada, ninguna pregunta. Bueno, pois vou empezar porque igual é unha cuestión de timidez, non? O que si está claro é que todas as sociedades de todo o mundo
que eu diría que de todas as épocas coñecidas, humanas, pensaron na posibilidade dunha conexión, de feito pensaron na necesidade dunha conexión e dunha comunicación co máis aló. O que resulta novidoso é, dun tempo a esta parte, vou poñer 150, 200 anos, eso sí que é unha novidade nas sociedades humanas, é pensar que de ningunha maneira pode haber unha comunicación entre planos da realidade, vamos a chamar planos da realidade, porque en realidade non teríamos moi claro que é o que están recollendo os aparatos ou exactamente en que consiste o fenómeno das persoas que están relatando unhas experiencias que, como tales experiencias, son subxectivas. Non había unha cámara grabando o túnel ou non había, eso de momento non, que eu saiba, non hai, e polo tanto poderíamos sempre decir que son subxectivas. Claro, como contrapeso desa subxectividade poderíamos decir, pero claro, é que hai centos de millóns, por decir pouco, de persoas no mundo que durante moitas épocas insisten na existencia de fenómenos deste tipo. En sí mesmo, eso xa sería un fenómeno curioso de observar, non? Porque a mente humana ou a psicoloxía de tantas persoas insisten nunha cousa que hoxe en día a nosa maneira de ver o mundo considera como incluso descartable ou como non evidente, non probada ou non demostrada ou tal. O que si parecen demostrar os aparatos é a existencia de algunha clase de fenómeno. A natureza do fenómeno seguimos descoñecendo, pero por algún motivo todas as sociedades tradicionais, incluída a galega, de feito a galega eu diría que unha das máis aventaxadas neste sentido, sempre tuvo claro a existencia dun alén e dunha posibilidade, incluso unha necesidade de comunicación. De feito, na nosa sociedade tradicional sempre houve incluso especialistas. Efectivamente. Eu, na miña modestísima experiencia en escoitar e en recoller testemunhas da xente, incluso aquí na zona nosa de Verín, Monterrey, Támega, podo dicirvos que hai un montón, pero un montón de testemunhas de xente que, sin ter nada que ganar, tampouco nada que perder, e sin ter ningún motivo, pois contan experiencias basicamente semellantes vividas por eles mesmos, directamente. En sí mesmo eso xa sería un fenómeno curioso de observar, pero o problema é como explicamos, é o mesmo problema de Carlos Fernández, o que eu conozo como técnico. El dice, vale, a min dame igual que eso, non? Pero aí hai unha voz, unha voz que te interesa como se produce o fenómeno, de quen e como demonio esa voz foi a parar a un aparello electrónico, non? Claro, eso que hoxe te interesa, é dicir, o fenómeno está aí, que o produce, como se produce, eso é realmente interesante. Falaba Miguel da cantidade de testemunhas que relatan experiencias de contacto cos seus familiares falecidos. Isto non é algo extraño, é propio da cultura popular galega, pero da cultura popular de todas as sociedades da Terra. Eu estou convencido que calquera de vos, se non vos, todos tendes na vosa familia unha historia de alguén que veu o seu familiar falecido, o seu marido, o seu fillo, mantivo un contacto. En todas as familias, seguro. É dicir, que isto non é algo extraño, non? Na nosa cultura occidental, hipertecnificada, racionalista, non? Este tipo de fenómenos apártanse, non? E incluso a xente ten certa vergoña a compartir estas experiencias, non? Porque así todos parecemos máis racionalistas, máis lóxicos, máis científicos, non? Pero isto sucede, sexa cal sexa a súa explicación, sen entrar niso, non? Sexa unha explicación máis psicolóxica, sexa unha explicación fenoménica, sexa unha explicación que pode estar vinculada coa existencia de vida logo da vida, pero é algo que sucede. As persoas relatan este tipo de experiencias e están convencidas de que lle suceden este tipo de experiencias. Polo tanto, o que é a científico é apartalas. Hai que estudalas, non? E
de un modo ou de outro, é propio da cultura. É un elemento cultural que se pode estudar donde o punto de vista histórico, psicolóxico, antropolóxico. Non dicir, é dicir, por que apartalo? Hai que entrar aí e animar a xente a que conte este tipo de experiencias porque é algo plenamente cultural, non? Unha das partes desta charla era precisamente isto, as aparicións, non? Non me resisto en 30 segundos dalle o final de todo, máis para adiante, un caso, só un caso, non? máis para adiante, máis aí, vai para atrás, Vicky Pico, non? Este é un caso moi especial, é unha coruñesa. Eu sempre digo, os casos de aparicións de familiares falecidos non teñen nada que ver coa cripta do terror, teñen máis que ver co club da comedia. Son casos, son historias moi de andar por casa e que son moi graciosas, non? Recordo un caso que me contaban dunha muller que veu o seu pai falecido, non? Que viña a darlle un mensaxe, non? Esta muller asustouse, non? Estaba a punto de deitarse e díxolle: papá, que fas aquí? Ti non podes estar aquí. Vai, tira hacia a luz, tira hacia a luz. E o pai, o fantasma, contéstalle: que luz ni que hostias, atende o que te tengo que dicir, non? Son experiencias deste tipo, non? O caso de Vicky, ela estaba dormindo coa súa filla, ela nota que alguén a desperta, non? Que me está despertando, que pasa? Pensa que a súa filla, encóntrase coa súa avoa falecida, non? Bueno, dille unha serie de cuestións, ela fai un relato de como ve a súa avoa da cintura hacia arriba, máis xove que como faleceu, é dicir, cando estaba, que isto é algo moi común nos casos de aparicións, non? Que ven a estas persoas na súa forma física cando estaban nunha plenitude psicolóxica e física, non? Bueno, dille, non te movas tanto que vas a despertar a nena e vaise dar un susto. Bueno, o que ocorre é que Vicky separouse do seu marido, non? E súa avoa nunca lle perdonou o seu marido, non? Ela levábase moi ben co seu marido, non había ningún problema, separouse como sucede en moitísimas parellas, non? Pero a avoa consideraba que era como que fixera de menos a súa netiña, non? Entón, ela sempre decía: como veixa este pola rúa, vou no aventar. Nunca o viu, faleceu e nunca se encontrou, non? Pero dicía: como veixa este, vou no aventar, non? Que pasou? Que logo desa experiencia, o día seguinte, chega o seu exmarido, contacta con ella e dille, chegaba branco, non? Dicía: non te vas a creer o que me pasou onte. Dice que vin a túa avoa. Dice: como vas a ver a miña avoa? Dicía ela, non? Dicía: que sí, que vin a túa avoa. E relata o que pasou. Él estaba facendo ciclismo un día, isto era un sábado, creo recordar, que chovía, non? Entón de pronto ia por unha zona determinada da Coruña e viu a unha muller pois facéndolle, unha muller baixo a lluvia, baixo a cholva, unha muller moi maior, non? E que facíalle así coa mao. Claro, el pensou que era unha muller maior en apuro, non? Estaba chovendo a cántaros. Ela achegouse, non? E di que cando achegouse, esa muller levantou o rostro, quedouse mirando fixamente para él e dice: coño, non? A tía Tona, que é como le chamaban. Este home dicía que levaba esas gafas de ciclista, non? E quitouse as gafas, as limpiou 2 ou 3 veces, volveunas a poñer e seguía vendo a tía Tona. Co cal, colleu a bicicleta e saiu correndo. Cando discutían por alguna cuestión, vi que decía: non me fastidies, que te envío a tía Tona. El decía: vale. A maioría destes casos son así, non son da cripta do terror, son do club da comedia, non? Claro.
Claro, e que son experiencias absolutamente normais e habituais, pero nós vivimos nunha sociedade que non pensa na morte, rechaza a morte, nin sequera a morte. Os nenos se lle aparta da morte, non? Que non vexanse os seus avós falecidos, que non saiban que os seus avós faleceran, que non, incluso nós, moitas veces, o falábamos antes, non? Que moitas veces vivimos como se non fóramos a morrer, non? Temos a sensación de que nunca ímos a morrer, non? A morte, quita. Se todos vamos a morrer, antes ou despois. Claro, o apartar eso, non? Nesta sociedade consumista, hipertecnificada, no que o que conta é o momentáneo, disfrutar, non? Pero esa forma de disfrutar non profunda, non? Senón superficial, non? Consume, serás feliz e olvidaraches de todo, non? Quedará todo olvidado, non? É dicir, vivimos nunha sociedade, ademais, no que prima a ciencia, claro, o coñecemento científico, a lógica, a racionalidade, nas empresas, nos centros de estudo, na educación, na sanidade, en todo, non? Esta parte, o que hai que comprender é que todos temos unha necesidade espiritual. Din por aí non, eu non sei se todos, pero gran parte, non sei se todos, pero desde logo gran parte da población ten esa necesidade de espiritualidade. E dame igual se buscas esa espiritualidade como a busques. Por exemplo, recopilando lentas dun lugar. É unha forma de conectar coa túa esencia. De alguna forma todos temos a necesidade desa espiritualidade, chámalle como queras chamarlle, non? De conectar o que te é propio, coa túa cultura, non? Coas crenzas da túa xente, coa túa cultura popular, co teu folclore, coas tradicións olvidadas, non? Todo eso que se está apartando, ¿no? Que se está apartando. E repito, estas experiencias son absolutamente habituais. A xente lle pasa, ou polo menos cree que lles pasa. Eu estou convencido que lles pasa, non? Lles pasa. E polo tanto, é un campo de estudo amplísimo, riquísimo e interesantísimo, dende o punto de vista da psicología, da historia, da antropoloxía, do periodismo, é dicir, do que ti queiras, non? Entón, por que apartar? Non, estos son supersticións tontas. Como que supersticións tontas? Se isto toca precisamente ca esencia da cultura. Isto é cultura. Non sei se... Claro. É cultura. Investigamos un método de texer antigo e, sen embargo, parece que non temos que investigar a xente que conta experiencias coa lei, encontros coa Santa Compaña, mensaxes do outro lado. Pero por qué? Se forma parte da cultura. Eso non quere decir que lle des carta de credibilidade, non? Estes fenómenos como unha proba, cada un pode pensar, un pensar unha cousa, outra, pero dende o punto de vista, por exemplo, de historia ou de antropoloxía, é interesantísimo. Entón, por que o despachamos dicindo superstición? Non, esas supersticións, esas crenzas ligan directamente co que é a esencia dun pobo, coa súa historia, cos seus anhelos, cos seus medos. É interesantísimo. Sí.
Sí. Bueno, aquí entraríamos en algo muy complejo, ¿no? Eso sería cuestión de otra charla. Bueno, eu encontreime con casos de premonicións non vinculadas a experiencias cercanas á morte, senón xente que ten premonicións, non? E que avisa a un familiar, por exemplo, de algo que vai ocurrir, non? E que esa premonición salvalle a vida, non? Desde ese punto de vista non estaría predeterminado, non? Incluso eu tiven o que podería llamar unha pequena experiencia de precognición. Unha noite, fai moitos anos, de madrugada, regresaba do norte de Portugal, de seguir os meus casos extraños, circulaba por unha vía, por unha carretera moi ampla, e ia a bastante velocidade, non? Creo recordar que marcaba 50 e ia como a 100, non? Algo que non se debe facer, non? Pero era de noite, era unha recta enorme. Entón, pasouseme pola cabeza: se ahora me reventa unha roda, menuda leche que me meto. Entón frenei e púxenme a 20, a 30. En ese momento reventou unha roda. Isto é absolutamente habitual. Todo o mundo, estou convencido de que prácticamente todo o mundo na súa vida ten unha, dúas ou tres experiencias deste tipo, que podes chamarlle corazonada, instinto, que se pode explicar quizáis dende un punto de vista psicolóxico, que quizáis de forma inconsciente de algún modo percibín que a roda non ia ben, non? Pode ser, non o sei, non? Neste caso, como digo, é unha premonición moi de andar por casa, non? É case unha tontería, pero noutros casos, que é moito máis complexa, moito máis rica e moito máis interesante, pois un chega a pensar ata que punto ese sexto sentido, ¿no? Esa premonición ten que ver con algo moitísimo máis profundo ou moitísimo máis trascendente. De feito, hai estudios científicos, isto é moi interesante, entrar en outra historia, sobre o que é a intuición, ¿no? E a intuición, en moitas ocasións, non é máis que o traballo do inconsciente, ¿no? É dicir, que se mostra ante nós como unha intuición. Entonces desechamos eso pensando que non é lóxico, pero no fondo sí que é lóxico, porque é un proceso do inconsciente que chega a esa conclusión tendo en conta un montón de parámetros, ¿no? Nos pensamos que é unha cuestión de fantasía, de unha intuición, que é unha cousa que non é lóxica, que non é racional, pero hai estudios científicos moi interesantes que demostran que as intuicións son, en moitas ocasións, moitísimo máis lóxicas que as conclusións lóxicas, precisamente porque o que traballa é o noso inconsciente, pero traballa con datos, con informacións, ¿no? O sea, que isto é un campo moi amplio. Bueno, estamos un pouco xa fora de tempo, así que con esta terrible decepción, como dicen nun conhecido programa, temos que poñerlle fin. Moitas grazas por vir. Espero que na próxima nos fale cando veña nos fale da intuición e de como se fabrica a intuición, porque aí hai moito que fiar tamén. Sí. E nada, moitas grazas a todos.